Marcos, imos ca primeira pregunta. Poderías contarnos un chisco do teu traballo como pintor? A ver, dende os meus comezos, como é a miña... Sí, un pouco a túa traxectoria. Vale, mira, eu realmente, eu dedicaba a outra cousa, eu traballaba en Citroën como operario, eu o do debuxo e a pintura tiñao pero como un hobby, pero tampouco lle daba moita importancia porque, bueno, eu, a ver, para os que non saben tanto de pintura, pois calquera que faga algo é unha pasada, non? Pero para os que vemos o traballo de moitos pintores, vamos a moitas exposicións, pois é un pouco, vale, sí, fago ben as cousas, pero, joder, polo mundo hai moita xente que fai cousas moi boas. Foi a partir dunha época mala que pasei en Citroën, que a miña muller pois, foi a que me deu un curro, porque ela era a que vía o que facía. Fai como 5 anos decidín deixar Citroën e intentar probar isto. A ver, eu recoñezo que teño que cando empecé, inda que sou un autodidacta, a ver, tiña un bo nivel. O que non me imaginaba era que puidera gustar tanto, que tuvera a aceptación que teño, non? E así foi, empecé primeiro con debuxos que estaban feitos con hiperrealismo, feito con bolígrafo Bic, inda que traballaba con máis cousas, óleo, acrílico, acuarela, bueno, óleo non tanto, pero acrílico, acuarela, carboncillo, o que máis coñecía a xente era do Bolivic, pero bueno, estive no explotando un tempo, ainda o exploto, non? Pero non quero que a xente como que me encasille no o artista do Bolivic, sabes? Entón, intento traballar e facer exposicións que non teñen que ver solamente con Bolivic. A min o que me gusta é a pintura ou o dibuixo, a ver, figurativo. Eu dentro do figurativo entro no que se chamaría fotorrealismo ou hiperrealismo, porque eu non traballo ao vivo, vale? A ver, eu podo facer, eu podo me levar as acuarelas, cando vou por aí de vacacións ou cando me vou a dar un paseo, podo facer un dibuixo ao vivo, pero máis que nada son apuntes, bocetos que collo, nos que miro pois, o día que está, o tipo de luz que había, marco uns cantos colores para saber que tipo de colores había, pero eu traballo a partir de, fago a fotografía do que quero dibuixar, editoa con algún programa editor de fotografías, e unha vez que teño do que era a fotografía original ao que conseguín, a idea que tiña eu na cabeza, co tipo de luz que quería, potenciando as cousas que quero potenciar, pois a partir de aí xa é cando empezo a traballar. Teño a fotografía ao lado, no ordenador, o que me permite isto, sempre traballo con un ordenador ao lado porque vou ampliando a fotografía e vou vendo o que hai en cada sitio que estou debuxando. Entonces, se estou facendo un retrato teu e ti tes unha cicatriz de 3 milímetros aquí, vouche facer no mesmo sitio e se ao lado ten un punto negro, vou facer o punto negro ao lado, sabe? O meu traballo é moi dese... bueno, xa che digo, un traballo dentro do figurativo, pero tanto me dá facer a persoas como facer a min gustame moito o mundo do mar, ir cerca do puerto e facerlle fotos aos barcos, non as típicas fotos do barco entero, son máis eu de detalle, sabes? De o mellor coller solamente un pouco da proa con un ancla, ou en caso dun coche, agora que estou facendo o debuxo dun coche, estou centrado no que é. Mira, teño aquí en cima, teño unha acuarela, ainda quedan moitas horas, pero se te fijas, é o foco dun Citroën DS Tiburón, entón, eu o que fago é ir todo por moito detalle, moito detalle. Non sei que máis podo contar da miña... Sí, con respecto. E claro, falabas agora de que estás facendo, por exemplo, ese coche. Como afecta todo isto a túa creatividade, o de estar encerrado na casa? A ver, a creatividade realmente non me afecta en nada, porque a creatividade está aí. O que pasa é que podes ter un día bo, como un día malo, pero como calquer outro día. Eu levántome, a ver, este é o meu traballo. Tratas de pintar todos os días, pero tampouco pinto todos os días. Eu levántome pola mañá, vou ao estudio e digo, bueno, pois mira, hoxe estades todos os cuadros castigados, boca arriba, e non traballo nada.
sabes? Pero que non traballe non quere decir que non este traballando, porque estou editando fotos, ou estou pensando, estou buscando ideas, estou facendo, sempre estás facendo algo. O único que me está fastidiando a mí un pouco esta cuarentena é realmente que non podes comprar material. Eu como pintor teño material en casa, pero ahora que salía dunha exposición, que estive preparando unha exposición, estuve quedeime un parte de material, de, por exemplo, papel. O para pintar en acuarela non vale calquer papel, ten que ser papel específico de acuarela porque ten un grosor específico, un peso, aguanta moita cantidade de auga. Noutro papel, por exemplo, nun folio ou nunha cartolina, eu non podería pintar acuarela porque enseguida se me salen bollos. Entón, esta cuarentena o que os artistas creo que o que nos pode fastidiar un pouco é iso, que se estamos un pouquiño curtos de material ou faltanche colores, non tes maneira de comprarlos, porque inda que busques por internet, a ver, podes entrar en Amazon e malo será que non che sirvan algo, pero non o tipo de pintura que eu uso. Eu uso unhas pinturas que son primeiras marcas, moi boas, o que son as tendas de Belas Artes agora mismo están cerradas, incluso entras nelas e poñenche que por culpa do COVID, nos almacén non están traballando, non están facendo pedidos. É o único no que me fastidia un pouco. A ver, tampouco podes ir a facer fotografías, por exemplo, se quero ir a fotografar algo para debusar, tampouco podo sair á calle a... Pero bueno, e despois, o único bo que ten é que temos moito tempo, pero andas un pouquiño escaso de material, é o único no que me afectou a mí. Perfecto. Tiñas algún proxecto entre mans antes do estado de alarma? Mira, eu que de feito escribironme hoxe, a ver, eu teño paralizados moitos encargos, o que son encargos por culpa diso, de que non teño parte do material que me fai falla para poder empezar, pero sobre todo, por exemplo, eu tiña que facer un mural nunha cervecería que iba a abrir na calle Ecuador, vale, eles non poden abrir, pero eu tampouco podo facer o mural. O mural non é que vaya a facelo no sitio. O mural eu fago na miña casa porque o fago en tabueiros de madeira do cume, xa montado como se estuviera no local, son 3 tabueiros que van enganchados por detrás, eu fago na casa e despois, unha vez que teño feito, simplemente teño que trasladalo ao lugar e colgalo. Pois, cando foi que pedín os tabueiros de Ocume para poder facer o material, dixeronme que sí, e o día como se enviaban, chamaronme dicíndome, mira, non podemos facer os envíos, cerramos a nave, estou sen os tabuleiros de madeira, sen parte da pintura, entón, ata que supoño que será a partir do 4 que empece a abrir algunha cousa, os tabueiros xa están pedidos, só teñen que enviarmos, e despois comprar, cando abran as tendas tamén de Belas Artes aquí na calle Uruguai, en Arte Cerámica Paco, aí irei a comprar as pinturas. Entón, quedei un pouco colgado, eles quedaron colgados, pero, bueno, de todas formas son hostelería e tampouco van a poder abrir, sabes? Claro. Entón, non hai problema. Pero, sí, fastidioume un pouco, en canto eu acababa de tamén inaugurar a exposición, inaugurei o día 6 de marzo, estivo aberta 4 ou 5 días a exposición. Por sorte, venderonse 4 cadros o día da inauguración, pero de un mes que iba a estar a exposición só pudo estar 4 días. Agora, cando reabra de novo todo, pois retomarase, estará outra vez un mes ou incluso un poquinho máis, a que pasou o que pasou, pero, bueno, sí, estamos un poquinho fastidiados. Comprendo. Agora, para rematar, que opinas do dito polo Ministerio de Cultura acerca deste sector? Mira, eu son dos que pensan, teño moi asimilado que cando un se dedica ao arte non se vai a facer rico. Sabes, sempre digo, ¿no? que os artistas, queñes solen vivir dos artistas son os herdeiros, porque eles nunca... Pero, bueno, eu sei que veño unha profesión un pouco complicado, que é a nosa situación, porque aparte sempre nos teñen un pouco olvidados, só se acordan de nós para, pois iso, para certas cousas, pero eu, por exemplo, que son autónomo, eu tiven que darme de baixa de autónomo.
porque ainda que se perdoaban ata durante uns meses, pero despois tiñas que pagar a tasa, eu, se non ingreso, non podo pagar 300 euros de autónomo. E como dinme de baixa, o problema é que, bueno, falei coa gestoría para ver se me podían arreglar de alguna maneira, pero é complicado. Os artistas témolo complicado, porque, mira, o meu taller é a miña casa. Entón, cando me pedían na xestoría para poder arreglarme, a ver se podía cobrar algo de paro, non puido ser porque eu non teño. Non pago por un alquiler dun local, non teño uns ingresos fijos, porque, inda que eu ao largo do ano poda ganar, non teño maneira de demostrar cales son as miñas perdas, sabes? O ADSL, o mismo que teño acá en casa, tal, se, por exemplo, eu tivera un local, tivera máis ou menos os ingresos fixos e tal, pois podería optar a ter ese tipo de prestación, pero non teño. Entón, eu agora mismo estou realmente, a ver, non desamparado, porque, bueno, sigo tendo algún traballiño que vou facendo, pero que non podo entregar ata que pase todo isto. Pero os artistas sempre estamos para a foto, nada máis. Sí, sí. Despois, cando xurden este tipo de problemas, estamos sempre desamparados. Aparte, a ver, eu porque eu son eu solo, pero imagínate que eu como artista pertenecente, bueno, ao mundo cultural, imagínate que fora un grupo de música, non? Eu falando con outros amigos que teñen grupos, tal, dicíanme, é que claro, montar, por exemplo, un concerto non é solamente os tres que estamos tocando aquí. Temos alguén de sonido, tenemos alguén de luces, temos alguén... Entón, nós realmente damos contidos culturales, bueno, eu no meu caso non, porque traballo eu solo, pero bueno, cando fago un mural, pois contrato tamén, teño que contratar un carpinteiro que coloque o mural no sitio, teño que contratar a tal que me faga, pois, ao mellor os puntos de luz para que o mural tal. Entón, para dar contido cultural si valemos, pero despois, cando veñen as malas, nós sempre somos os últimos ou realmente con nós non contan para nada. Pero é como cando se fan, mira, porque a min este ano pasoume, é como cando se fan as exposicións no Concello, por exemplo, non? A min chamaron este ano e sí, mira, temos 3 meses para que expoñas porque queren que expoñas no Concello e tal. Pero non che pagan nada. Ti tes que facer unha exposición. Eu non che digo que me compres todos os cadros, pero polo menos que pagues a produción, porque a persoa que dá os contidos no Concello vai a cobrar X dinero por meter unha exposición, pero o propio artista non cobra nada. Entón, a mí non me parece xusto. E dentro da política só nos teñen para a foto, cando é dos murales, cando para unha cousa ou outra, pero realmente estamos desamparados en esta historia. Eu, cando foi o do ministro, que enchínme de rabia, se podes ver no meu perfil, tiña un cadro feito de 150 horas, e foi como un pouco de para que a xente vira o que é traballar e que despois para nada, non? E que nun segundo, igual que ocorreu como coa pandemia, nun segundo no que ti rompes, vanse, falando mal, o carajo, moitas horas de traballo. Pois isto mismo, moitas horas dedicadas a unha profesión e despois, cando surge un problema como este, con nós non contan para nada. É un pouco... É que non quería usar a palabra, pero é jodido. É fastidiado.